Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles
Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles
Árbitros, competidores, Musu y Nachi. Sorry. Ready? Orderly. Ready? Suelta todos los detenidos y fuera de la pelota. Yo no sé si puedo. Sí, mando. Voy a preguntar a ti, a ver si es un manual, si no.
conmoción. No, no, ahora sí. El directo.
Bueno, pero lo que sea, pongo los... Mira, porque en el momento, cuando te ves le pasan los datos de aquí, no los pasa aquí. Aquí no entiendo, pero yo no pongo aquí los datos. Vale, ya me encargo yo. Vale. Ah, pues, tiempo esto no puedo. Pero espera una cosa, tío. Mira, esto aquí, pero no me deja así.
estoy demostrando que lo salvamos por eso.
si la lías. Si la lías tú también.
No, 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 no. Mira el punto de Diego.
Aneiros Barros, delegada territorial da Xunta de Galicia en Ferrol. Moi boas tardes, Martina. Hola, moi boa tarde. Bueno, primeiramente, gustaríame comezar a entrevista preguntándoche un pouquinho que opinas sobre o desenvolvemento deste campeonato galego Cadete Junior Sub-21 e Copa Master realizado aquí en Ferrol. Bueno, pois dá gusto ver este pabellón de Esteiro aquí na cidade de Ferrol cheo de xente máis nova e de xente menos nova, pero todos practicando deporte, neste caso o karate, neste campeonato que subvenciona, que patrocina tamén a Xunta de Galicia, Cadete Junior Sub-21 e tamén nesa Copa Master para os menos mozos, que desde logo creo que é un orgullo para a nosa cidade, para Ferrol, para min como delegada territorial nesta comarca, pois acoller un ano máis, porque xa son moitos, non? Os que Ferrol é o epicentro do karate para este campeonato. Pois sí, Martina, o prazer é noso, bueno, de todos os nosos karatecas de todas as cidades, de estar competindo aquí en Ferrol, que, bueno, ademais, como ben dicías, Ferrol é unha disciplina moi aferrada aquí nesta comarca, non? Bueno, ademais, o karate é unha disciplina moi completa, tanto físicamente como psicológicamente, por todos os valores que inculca. Bueno, por eso tamén me gustaría preguntarte, ti que opinas sobre o deporte? Crees que é necesario na sociedade para inculcar hábitos de vida positivos? É fundamental, sin ninguna dúbida. Creo que a parte máis positiva do deporte ten dúas vertentes, non? É a parte da saúde, porque o deporte é saúde física e saúde mental, e por iso, desde ese punto de vista, manter hábitos saudables é fundamental na nosa vida, pero aparte creo que o deporte, outra das bondades que ten é precisamente que é un transmisor de valores, especialmente para aqueles que se están formando, para os máis mozos, nese caso o deporte base, pois creo que é moi importante. Esa transmisión de valores como é a humildade, o esforzo, a superación, o traballo en equipo, a disciplina, en fin, son moitos os valores que ao final contribúen non só a manter a xente en forma, senón sobre todo a formar mellores persoas, e por iso creo que traballar tamén por unha sociedade mellor. Totalmente de acordo. Bueno, como ben dicías, o deporte é saúde, é calidade de vida, é benestar. Bueno, no caso do noso deporte, o karate, gustaríamos saber tamén un poquinho a tua opinión sobre esta disciplina. Bueno, pois aí me pillas un pouco porque eu teño que recoñecer que a verdade eu nunca practiquei o karate, pero sí que lembro de cando era máis cativa que pois ademais das disciplinas habituais do fútbol, baloncesto, polo menos nos meus tempos mozos, o karate era un desas disciplinas, dese deporte que era moi habitual a súa práctica aquí en Ferrol e na nosa comarca. E creo que esa tradición se mantivo no tempo, se mantén afortunadamente no tempo, porque creo que a nosa comarca, Ferrol, Narón e algún concello tamén desta zona, pois todavía siguen sendo referencias a nivel galego, así que creo que eso di moito, e por iso tamén nos alegramos de que Ferrol sexa un ano máis a sede deste campo. Indo así, ¿no? E cada vez dándonos máis a coñecer, chegando cada vez a máis xente, máis nenos, máis maiores, que o karate é para todas as cidades. Así que, bueno, Martina, xa para finalizar, gustaríanos agradecerche a tua presenza hoxe aquí neste campeonato. Eu, como delegada territorial aquí en Ferrol. Nada, pois o prazer é meu, eu quixera aproveitar a oportunidade para darvos as gracias a vos, a gracias á Federación Galega de Karate polo esforzo, porque a organización dun evento deste tipo son consciente de que supón moito traballo, o agradecemento por apostar un ano máis por Ferrol, e aproveito tamén xa para rematar para desexar moita sorte a todos os participantes, dos cales ademais moitos son daqui da nosa terra, da nosa comarca, desexarles sorte e agardar que teñan tamén tanta sorte alá no mes que ven, alá en Jaén, que vai a celebrar ese campeonato xa a nivel nacional, agardando que o nome de Galicia, ese pode ser tamén o de Ferrol e da súa comarca, poda chegar a tal. Pois sí, nós tamén esperamos ter resultados moi gratificantes para Galicia, e bueno, esperamos, como ben dicías, vernos un ano máis aquí en Ferrol, como sempre. Moitas gracias a vos. Gracias.
Gallega de Karate tiene el placer de presentarles
Vale, primero la...
¿Podemos hacer esto? Sí, esta es la categoría.
Boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos competidores na categoría de Kumite cadete máis 70 kilos. Moi boas tardes, chicos. Contademos como vos chamades e de que club vides. Jorge Ramos López, del Buncay. Eu son Jacobo Casado Fernández, de Karte Club Maceda. Eu son Diego Criado, do Buncay. Eu son Javier Fraga, do Buncay. Bueno, chicos, o primeiro darvos a enhoraboa a todos por conseguir estas medallas. Bueno, gustaríame preguntarvos un pouquiño como vos encontraches hoxe nos combates. Estabades moi nerviosos? Bueno, al principio sí, estaba bastante nervioso, pero xa cando entras no tatami se te quitan os nervios, peleas. Bueno, eu máis ou menos como o meu compañeiro, algo nervioso ao principio, pero cando entras, es que van os nervos e tes que combatir por todas. Bueno, ao entrar xa se te quitan os nervios todos, sempre. Igual que eles, ao principio un pouco nervioso, pero no momento do tatami me centro no combate. Bueno, genial, todos os controlades super ben, entonces. E dicídeme, vos que cambiaríades dos combates de hoxe? Credes que hubo algo que faríades diferente? Non, eu creo que pelei ao tope todo o que pude, xa está, sempre vou a por todas. Eu todo bastante ben en xeral, sí que é verdade que, bueno, eu prefiro competir pola mañá que pola tarde, pero, bueno, tamén está ben competir pola tarde. Eu podería haber ido máis agresivo, en vez de estar para atrás, podería ir adelante. Moi ben todo, estou moi contento. Genial, chicos, e bueno, xa para terminar, agora que xa estamos acabando anos, xa nos quedan uns meses, cales son os vosos obxectivos para o 2026? Seguir mellorando e facer todo o posible por intentar gañar algún día. Bueno, para o seguinte ano, o objetivo está en seguir así neste nivel e intentar, se se pode, conseguir alguna medalla a nivel nacional. Pois entrenar máis, subir un pouco o nivel e conseguir un podio máis alto. Eu igual, se ahora está de terceiro, pois quero chegar a ser o primeiro. Genial, chicos, pois moitísimas grazas a todos e moitísima sorte. Grazas.
a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos competidores na categoría de Kumite Máster menos 75 kilos. Moi boas tardes, chicos. Moi boa tarde. Boa tarde. Bueno, contarnos, cuál es vuestro nombre e de que club venís? O vosso nome e o vosso club. Eu sou o Diogo Gonçalves, venho de Portugal, do Núcleo de Karaté de Infãs. Eu son do grupo do Karate Bazán de Ferrol. Bueno, chicos, o primeiro darvos a enhoraboa, darvos a enhoraboa os cumprimentos por esta medalla e gostava de saber un bocadinho cuáles foron as vossas sensações durante os combates de hoje. Cuáles foram as sensaciones durante os combates de hoje? As sensações foram boas e é um privilégio para partilhar o tatami com esta pessoa que está aqui ao meu lado. Muito obrigado por estar aqui comigo. Obrigado. As minhas sensacións foron peores porque ele é un crack, é moito máis novo, ten un maestro que é outro crack, que é Nuno Moreira, é un placer combatir con ele, estar inteiro e poder compartir estes momentos aquí con este rapaz. Bueno, o importante é vir aquí a participar, a pasalo ben, a aprender en todos os campeonatos, ¿no? Vir aquí, estar ben, estar feliz, aprender e en cada competición é o máis importante. E eu tamén gostava de saber, bom, vocês que já são a máxima categoria do Karaté, não é? Vocês são a máxima sabedoria aqui. Quantos anos é que vocês levam a praticar Karaté? Há quantos anos practicáis Karaté? Eu já levo 30 anos a fazer Karaté e para mim é ótimo poder estar a desfrutar ainda da competição e fazer com que os outros olhem para nós mais velhos e tenham vontade de continuar e pelo menos seguir o nosso exemplo, que é bom para os mais novos, acho eu. Eu levo 8 anos, fixen outras modalidades, pero estou contento de facer karate, tamén participei na modalidade de kata, vamos mellorando pasiño a pasiño porque tamén poñemos moito de orgullo de querer mellorar, entón aquí estamos dando todo. Os veteranos, os pequenos, tamén somos un exemplo para os pequenos que tamén ven que como compitemos para que é un deporte que podes facer todo. Por suposto, temos aquí, bueno, dous grandes exemplos, bueno, que xa vemos todos os nenos, non? Sempre ven os maiores, é un moi bo exemplo que nunca parar de practicar karate, porque ao final é un estilo de vida, non? Nunca se tendría que parar de practicar karate. Karate podes practicar en todas as fases da vida, non é? E vocês son un claro exemplo. E obrigada por a vossa entrevista, espero vervos no próximo campeonato. Muchas gracias por la entrevista y espero veros en el próximo campeonato. Eu também espero, vamos lá ver se conseguimos. Obrigado. Muchas gracias. tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas competidoras na categoría de Kumite Sub-21 máis de 68 kilos. Moi boas tardes, chicas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club pides? Boas tardes, eu son Alba e veño do Club Helenos.
bueno, primero darvos a enhorabuas dúas por esos combates, por conseguir estas medallas. Bueno, chicas, contádeme, como vos atopaste nos combates de hoxe este campeonato galego? Bueno, ben, a verdade é que ben, veño de 8 fines de semana moi cansados, así que está ben vir aquí e ver que seguimos aí, ben, está ben, estou moi contenta. Sí, igual, ben. Non hai moitos tampouco competidores, pero... Genial, chicas, e bueno, se tivesedes que cambiar un aspecto dos vosos combates de hoxe, que sería o que cambiaríades? Probablemente traballar cousas que non adoito traballar en outros campeonatos. Salir con cousas que non estou tan acostumada a facer para poder traballalas aquí, que nos probalas. Igual ese tipo de cousas. Sí, traballar cosas novas, no tempo que tivemos, bastantes Genial, por suposto, sempre temos algo novo que aprender en cada competición, estamos descubrindo. E bueno, xa para rematar, contádeme, estamos xa acabando o ano tamén. Cales son os obxectivos para o próximo ano, para 2026? Pues para o próximo ano, pensando en grande, europeo. Un pouco máis pequeno, facer probar a Serie A, que estamos en Logroño, traballar as ligas senior, agora que xa termino o sub-21. Eso, traballar cosas novas, probar competicións novas, novo nivel, nova categoría. Contenta. Aprendendo así, son nova nesta categoría, entón acabo de entrar e seguir practicando e aprendendo. Genial, chicas. Pois eu desexo moitísima sorte en todos os vosos obxectivos, que seguro que os logrades. Pois moitísimas grazas pola vosa entrevista. Vémonos na próxima.
Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles